A finais do século XIX, a Eastern Telegraph Company elixiu Vigo como base para a instalación dos primeiros cables submarinos que comunicarían Europa e América. Deste xeito e vía Vigo, a cidade converteuse nun nodo de comunicación internacional. Desde hai máis de 65 anos, no consorcio da Zona Franca traballamos para impulsar o desenvolvemento económico da nosa contorna. Porque cremos nas persoas e nas ideas, valoramos o talento e coñecemos as necesidades das empresas e dos emprendedores, sabemos que en tempos difíciles é cando máis apoio hai que brindar. Para impulsar as mellores ideas e proxectos e axudar a convertelos en negocios de éxito, desenvolvemos Vía Vigo, unha aceleradora de empresas e de emprendedores como a ti. Andamos á procura de persoas creativas, innovadoras, comprometidas, con afán de superación e de calquera idade ou sector. Persoas como a ti, dispostas a asumir os riscos asociados á tarefa de emprender. Se o teu proxecto é máis ti só de seleccionados, accederás a un programa no que aprender a emprender. No espazo de coworking de Porto do Molle, en Nigrán, disporás de medios para traballar o teu proxecto até convertelo nun negocio rendible e sustentable. Poderás acceder a capital semente, dispoñer da infraestructura que precisas para activar a túa empresa, contar con profesionais e expertos que te asesoren ao longo de todo o proceso, e mesmo poderás presentar o teu proxecto a investidores que poidan aportar financiamento e outros recursos. En viavigo.es tes toda a información. Xa podes realizar a túa inscripción. Tes unha idea?